tal, señoras e señores? Non paredes de aplaudir, por favor. Claro. Hai que aplaudir un pouquinho, cantar as mãos, que fai frío. Fai moito frío, fai moito frío porque van aí unha borrasca perigosa, así que estades moi ben na casa vendo a Voltas co Prato. Benvidos a televisión, iba a dicir eu, ao programa de cociña en directo na televisión de Galicia, ao Voltas co Prato. Por favor, como sempre vos decimos, seguídenos aí en @Voltas co Prato porque temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque imos chamar aos animais da cociña, as bestas. Non hai ninguén que cociñe mellor en toda Galicia. Exactamente. Non hai ninguén que cociñe mellor en toda Galicia que eles dous. Póñome nervioso para chamalos. Que pasen, por favor. Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Valeria. E aquí están os dous, Lucía, Xulio, Lucía. Xulio, que tal estás? Moi ben, a ti? Ben? Tes algo que comentar, que contar? No, que estou moi ben. No, sí. Moi contento de estar aquí. Déxame saudar a Lucía, pero despois temos algo que comentar. Sí, moi importante. Lucía? Fundamental. Lucía, como estás? Moi ben. Vale. Ahora, poñémonos serios. Xa está. Sí, xa está. Poñémonos serios. Porque onte neste programa cometeuse un erro garrafal. Sí. Sin querer. Sí, sin querer. Onte neste programa fomos as peores persoas do mundo. É así. Onte é que merecemos cárcere, onte. Acaba, gañotas. Vale, vou. Onte non felicitamos ao Artai, ao fillo de Begoña, que estivo de aniversario. Cumplía 7. Cumplía 7, e ele estaba vendo o programa con toda a ilusión do mundo, e non nos felicitamos e dixo, non volvo a ver este programa. E dixo algo máis. Dixo un taco polo medio. Así que estaba bravo, rapaz. Así que, Artai, sei que agora estás dormindo, porque está na cama que nos mandou unha foto Begoña, pero, aínda así, parabéns, este aplauso da xente da Voltas co Prato a ti. Felicidades por esos 7 anos. E cuida moito a mamá, que é maravilloso. É maravilloso. 7 anazos, E aquí xa o vimos andando hasta en moto. Sí. Xa vimos de todo, Artai. O sea que, Artai, moitos parabéns, verás isto mañán, queremoste moitísimo. Perdónanos, descúlpanos. E agora imos cociñar a ver que nos trae Sol de Ferrol. Ola, son Sol, eu son de Ferrol, gustanme moito as lentellas e as fago coa receta da miña nai. O poño todo en crudo, boto as lentellas xa remolladas, unhos taquiños de xamón, de chourizo, unha cebola, unha cabeza de allos enteira tamén, folliña de laurel, un pouco de agua e a cociñar a fogo lento. Ahora gustaríame que alguén me dixera outra nova receta, a ver con que me sorprendedes. Un saúdo a todos os mis seguidores. Un bico para todos. Veña, vamos a dar un aplauso a Sol de Ferrol, que está con nós na Voltas co Prato de Televisión de Galicia. E creo que falando dos seus seguidores, creo que é un pouco Instagram, verdad? Sí. Creo que lle gustan as redes sociais. A ver que nos conta ela. Xulio Mato, hai dúas cousas que me tes que contar. A primeira, que vas cociñar. Sí, lentellas. Como? E a segunda? No, pero como? No, digo, por se solapa a segunda a primeira. No, ti conta. Lentellas mariñeiras. Que me dices? Super ricas. Ajá. Super ricas. Con luras. Mira, tiene aquí unhas luras estupendas. E despois vamos a arrimar un pouco para dentro da terra e vamos a arrimar un par de ovos. Son como mar eterno. Son mar. Mariñeiras con ovo. Mariñeiras con ovo. Vale, perfecto. Vale. E a segunda cousa que me tes que comentar é que hoxe temos unha visita especial. Sí, pero non queren sair. Xa, pero bueno, a ver, Bueno, viñeronme ver meus tíos, Sí. Pepe e Ana. Entón, Sí. Un bico, gracias por vir. Nada un máis. bico para Pepe e Ana, tamén un aplauso vamos a dar aos tíos de Xulio Mato, están aí. Detrás tú, Luis, á esquerda, Luis. No, aí non está. Alá, detrás tú. Están detrás de todo. Ti, Ai. Un aplauso. Un aplauso e as gradas que veñen de Bilbao, para vernos aquí. Que nos ven de Bilbao todos os días. Vernos de Bilbao, agora están en Silla, Xa así está, que... xa non vos molestamos máis. Non nos vamos molestar máis porque despois xa nos van matar. Eso é. Que vas facer ti, Lucía? Lentellas? Tamén, que me dis? Tamén, E as dices. túas tamén van ser de mar? Non? Ah, non. As miñas son pura montaña. E horta. Voulles poñer fabas e chourizo. Moi de montaña. Moi de As montaña. lentillas, De algunha verduriña, claro. Vas a para botar fogar. fabas ás lentellas. Sí, E ti crees que iso é boa idea? sí. A ver, boa idea non sei, agora, para estes días de frío van vir moi ben. Por eso. Home,
o chourizo estou vendo eu tamén. Vai ter carga calórica. Bueno, pois, señoras, señores, facemos lentellas no Voltas co Prato, marchamos con Galloso. Vamos, con Xulio Mato. e volta. Ven. E volta con Galloso. Iscallelura, meu. Bueno, vamos a ver, mira, temos dúas potas, vale? Esta, Vale. despois pos ovos. Dúas potas, non, dúas tixolas. Unha pota e unha tixola, perdón. Ah, Vale. no? É así. Sí, ten razón, ten razón. Entón. Se nos poñemos tiquirmiquis... Aceite en dúas tixolas, aceite Vale, mira, tamén na pota. vamos a empezar polo refrito. Vale. Metemos aquí allos e teño aquí allos tamén. Mira, para as luras, vámoslo botar con piel, vale? Ese podelo prender xa. Vale. E vamos a empezar co refrito. Estás É un refrito acostuma- super sinxelo. Estás acostumando moito que traballa, A Sí. canto poño este? A tope. A tope. As dúas a tope. A pota tamén? Esta, sí. A Vale. pequena non, A canto a tope tamén. Moi ben. Moi ben. Moi ben. Pois fixéchelo moi ben. Pois un aplauso para Cañotas, que fixo moi ben. Moi ben. Bueno, mira, ahora vamos votar. Normalmente as cativo, aplauso, as que ti te lentellas, traballas moito. O traballo tampouco foi Traballo moito. non foi moito. Mira, normalmente as lentellas na casa botámoslle cebola, allo porro, cenoria. Estas van levar só cebola, pemento verde e un tomatiño, vale? Vale. Chevanse Entón, unhas... é un refrito sinxelo, pero bueno, unha cebola enteira, medio pemento verde e un tomate enteiro tamén. Porque as lentellas tamén hai que facer un refrito decente. Os guisos sempre. Os guisos E os sempre. potaxes sempre. E os potaxes tamén. Porque a mellor hai alguén que está Claro. pensando en non, pois sí. Un día como hoxe non podemos esquecer o teu gran hit facendo lentellas na Thermomix. Cando alicatou toda a cociña. Abreuna antes de tempo e fixolle... Pena de foto, Fixo... Non, teño por aí a foto o vídeo, Sí, pois... E fixo pop. Fixo pop e xa non me gustou. ainda hai lentellas Ainda na casa. Bueno, pois non é broma, Meses despois atopei algunha lentella por aí Home, pejada, claro, había dar gusto o cheiro. No, estaba bastante limpo, pero encontrei por aí algunha. Bueno, pois mira, Ben. o allo ferve, Vale. entón vamos ca cebola xa. Vale, a xente da casa que nos chame, vale? O 664-483419. Ese é o teléfono do Voltas co Prato que nos podedes chamar para sempre para o que queirades. Se queredes falar con nós, felicitar o Artai en directo, mandarlle un saúdo aos tíos de Xulio Mato, que queirades. Nós temos as liñas abertas do Voltas co Prato para o que queirades. E ademais, repartimos cartiños, Estamos a final de xaneiro, veñen moi ben, 50 euros dunha vez, E 50 da outra. na televisión, Das lentellas. moi ben, Das lentellas. Mira, isto xa o temos aí fervendo, entón vamos ir cortando. Estar moi atento, xe. E vamos botando... Home, claro, están meus tíos, oiche. Teño que estar atento. E vamos botando. Sabes que pasa? Cañotas, nunca unha tixola pegou a unha persoa. No, pero o que pasa é que non quero manchar a roupa. No, claro. Ademais, hoxe que tes unha camisa tan bonita... Mira, queres deixar de meterte ca miña roupa algún día? É bonita, bonita, sí. Non vai máis que meterse ca miña roupa. Esa vine eu nunha película, Nos Santos Inocentes, me parece. Veña, vamos deixar a Xulio Bueno, que está mira, xa... vamos saltear as luras, vámolas reservar, e despois vamos a aproveitar todo ese graseo, vale? Pois veña, lentellas con luras, o hit Moi rico, de Xulio Mato. Dende Donostia ata Silleda. Vamos. Imos coa de Ribeira. Vamos para. De bajar el sol segurito te quemabas. Si te lleva a Nueva York seguro que te quedabas. Si te lleva en una miel canción. dicen de quién que estabas. Aquí esa canción de Kim Barreiro quedas con cara de sorprendido. No, o peor é que, dime directora, recordarlle a xente que a listaxe está no Spotify do programa. Pero que máis coitar isto? Vas a repetir. Pregunto. O mellor eu cando faja fabas. Bueno, sí, é certo, é certo. Mira, botei un poquinho de allo e un poquinho de cebola. 14 horas de música, estás Isto dicindo non é directora. novedade. 14 horas de música. Sí, do Voltas co Prato. Moitas horas de música. Nada, para facer unha viaxe en coche. Allo, cebola, cenoria. Cenoria. Que E máis? agora, sorpresa, Surprise! apio. Apio. Sí, eu non solo empregar moito o apio, pero o certo é que nos guisos e nas sopas un poquinho de apio, Quédalle ben. que é moi invasivo así en cru, pero quédalle ben. Entón, Vale. un chisquiño de apio, Todo ese apio. todo este apio. Vale. Pois vamos chamar a convidada de hoxe a ver se lle gustan as lentellas de mar e as lentellas, bueno, mariñeiras, as lentellas de montaña que facemos na Voltas co Prato. Que pase, por favor, Sol de Ferrol. Un aplauso para ela. Hola, Sol. Ahora viene aquí, por favor. Hola. Que tal, como estás? Hola, que tal? Benvida. Como estás? Gracias. Ben. Ben? Moi ben. Nós encantadísimos de que estías aquí, Sí, eu tamén. Alegrámonos moito. Moi encantada. Verde Ferrol, dices que che gustan moito as lentellas, non? Sí, gostame moito. Sí, gustan as Moito, lentellas. sí. Pois, Lucía vai facer unhas lentellas de montaña para estes días de frío, que ven o frío aí, bueno, xa está, pero ven a chuvia intensa.
Entón, Lucía, que vas facer? Conta. Mira, son unhas lentellas clásicas, pero un pouco diferentes, porque eu solo facer as lentellas tamén con pemento, con chourizo, un poquinho de xamón, ou solo vegetais. Pero neste caso, mira, facemos un sofritiño que solo leva allo, cebola, cenoria e apio, que non é moi habitual nas lentellas, pero vas ver que lle vai quedar moi ben. Vamos a poñerlle un pouquiño de pementa moída doce. Si te pasas co apio, pode matarlle o sabor. A ver, hai xente que lle gusta moito o apio, a verdade, o apio pode matar o sabor de calquera cousa, pero date conta que a lentella, isto ahora é o fondiño, despois o leva a lentella, a auga, e despois imos de poñer unhas fabas. Ah, É un boa chourizo. mezcla. Explosiva, non? Explosiva. Explosiva, Sí. De feito, eu preguntaba ya antes como é iso de mesturar as lentellas coas fabas. Pois eu creo que vai quedar moi ben, porque a faba ten esa textura máis... Cremosa, máis melosa. Cremosa, melosiña, non? Así desfaise moito, entón vai facer que a lentella tamén teña delle esa textura que a veces non toda a lentella consigue, sobre todo no primeiro día, Non, despois claro. dos segundos así. Porque xa queda máis Sí. enchoupadiña, como ao caldo. Exactamente. Sol, non sei que che parece. Pues a mí, a ver, hai que ver, como saben, non? Pero gustache todo, quero dicir, o apio, as lentellas, a faba... O apio non. Vamos! Vamos! O apio non me gusta no, no. nada. Pero Ti non mira- se lle vai notar, porque a mí tampouco me gusta o apio, e eu Sí. xa probei esta receita e está moi É que ti boa. mira como é, Sí. ti mira como é o karma, Mira como é o karma ou a vida en xeral, porque di que non lle bota nunca nada apio, E hoxe, vesti... É apio. E botalle apio, Non queres caldo? Só para os cuncas, aí está, exactamente. Sí. Pois vamos deixar a Lucía facendo as súas lentellas, que xa botou guai e xa está botando auga. E e agora imos chup chup. Veña, Vale. colócate aquí, por favor. Hola, Sol. Hola, que Benvida. tal, Xulio? Que Venga tal ya. te levas cas lunas? Ben, Ben, moi bueno. ben. Non Pues leva mira. apio, dixo. Moi ben. Menos mal. Mira, eu marquei unhas luriñas. Sí. Vamos a facer unhas lentellas con luras, vale? E aquí teño un Sí, refrito sí, que sí. teño allo, cebola, pemento verde, tomate. Ajá. Vale, estámoslo refogando así ben refogadiño. E aquí que marcamos isto vámoslo guardar, despois vámoslo utilizar. Ajá. Vale? Mira, entón aquí que xa temos o refritiño prácticamente marchado, vamos a botar medio kilo de lentellas. Vale, isto vai nos dar para unha boa familia, Sí. Entón, mira, refogamos ben. E aquí teño un caldo de peixe e marisco e un poquinho de auga, vale? Porque os caldos, este é un caldo comprado, Ah. Entón, debe estar con bastante concentrado de sal. Entón, Sí. vamos a rebaixar con un poquinho de O auga. sea, para que mellor non se nos- tuveras un caldo conxelado como fai Begoña, que o conxela Claro. en láminas. Sí, claro. Claro, se Telo temos así. un caldo, o ideal sempre que teñamos o caldo caseiro, vale? Sí. Sobre todo porque non ten ese... Sí, eu o fago e o conxelo tamén. Conxelas o Claro. caldo. Sí, sí. Pero en botellas ou como fas ti? Nas bolsas O que dixo de... Begoña, as bolsas dos cubitos, Sí, os cubitos. sí. Ese é Así a mellor- tes, a mellor sempre tes. pastilla. Fago, eu que sei, para un arroz, O que para... sexa, sempre claro. teño. É Pois que, ese é o mellor, que non ten Ademais, sal. sacas o momento, non ten a mí gustou problema. moito a explicación de Begoña, xo contou algunha vez que o pon en placas, Sí, pon o caldo así tamén, montado sí, todo sí, e sí. entralle moito máis. Sí. A mí dá a impresión de que che vai gustar un pouco máis esta que aquela. Pois pode ser, porque gustame os ingredientes moito máis polo apio. É que tuve unha mala experiencia co Co apio. apio. Moi mala. Cuanto non é que non te guste, que o odia. O odio. Sí, estuve en un día, malísima, sí. Fatal. Isto é Con como unha cando- receta con apio, era unha sopa destas milagrosas que levaba apio, cebola e tomate. Un explosivo total. E quedei tan mal, que bueno, desde aquela nunca máis o volvín a probar. Hoxe Bueno. tendrei que probar. No, xe non... Non me Oxe, a ver, queda outra, o que non? podes facer é darlle a victoria directamente a Xuli, pero non quedaría ben pola túa parte. Home, non. Probalo o vou a probar. Exactamente. Non Mal. creo que me vaya ao hospital, non? No, no. Bueno, eu xa vou sen presión, pero se consigo redimir este momento de Do apio, apio, claro, ainda ten máis entón mérito. Ainda que non gañe, Sí. só con que lle guste o apio, non? Claro. Neste caso, efectivamente, sí sería unha victoria. xa sería Bueno, unha no, se victoria. lle gusta o apio, ten que ganar. Vale. Se lle gusta o apio, Vale. ten que ganar. Vale, vale. Eso é xustiza. Sol, vouche pedir que vas á zona de sufridores e despois chamámoste, vale? Vale, Veña, un gracias. aplauso para Sol de Ferrol, que está con nós con a volta comprar a Televisión de Galicia. Bueno, sabedes que hoxe o tempo é noticia. Ingrid ameaza cunha fin de semana de sofá e manta e, ademais, aínda non acabou o mes. Moito está dando de sí este xaneiro. Por iso, cociñar lentellas é a mellor maneira de resistir. Con elas aproveitamos moito do que temos polas relaciones da casa. Con permiso da faba en todas as súas versións, a lentella é un dos legumes máis consumidas. Moitas delas veñen do Canadá, que é o maior produtor do mundo. Curiosamente, aquí tamén cultivamos, pero
como non deben chegar, tamén importamos case 60.000 toneladas de media cada ano, que non está mal. E que facemos con elas? Pois case sempre prato de culler, cun bo sofrito, unhas verduras e algo de chourizo ou luras, como a Xulio. Deixadevos sorprender polas nosas receitas e lembrade que se hoxe están boas, mañan estarán aínda mellor. Contádenos cales son as vosas favoritas, como sempre, en @voltascoprato, onde nos podedes seguir e, ademais, podedes nos dar amor e tamén hate, que sei que hai xente que tamén nos dá hate, pero pouco. É humor, é amor, é humor, é cariño, é todo o que queirades. Xulio Mano. Fran Gallota. Mira que rápido se fan estas lentellas. Bueno, tan rápido que fixeches así, chas, chas. Xa está. Canto Bueno, tempo estuveron o chup-chup, para que o sepa así? Bueno, 1h15, 1h30, dependendo da forza do lume. Se temos máis lume, hai que ir mollando para asustalas. Pero bueno, están, mira, que espesiñas están de maravilla. E temos aquí a nosa tixola de antes. Vale, entón, mira, vamos desglasar. Que rápido pasa o tempo cando se está ben. Verdad? Vamos a botarlle un chisquiño de auga. Para que... Eso é. Metemos... Vale. Aquí está. Vale, perfecto. Para que rascar, para que rasque. Rascamos un poquinho Xulio. con esto. E isto é o que lle va a dar todo o sabor á lura aquí no... Porque lle va a meter para dentro. Claro, isto para dentro. Aí está. Moi ben. E deixamos que se nos faga un poquinho aí. Como controla Xulio Mato? Controla tanto que imos Que? facer unha pregunta de concurso. Como se fose un cociñeiro, de verdade. Veña, a ver se Señoras, sei. señores. A ver se sei. Con que acompaña Xulio Mato as súas lentellas? Con luras. Con luras, mira, con estas luras que xa vamos meter tamén. Mira. Para que nos cozan aí un poquinho. Mira, que son? Luras. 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 Iscalle luras. My friend. Luras. Mira que cousa máis rica, eh? Aí está. É máis diferente porque non estamos afeitos a eso. No, a verdade é que Luras, é a resposta é luras. 50 brazos. 664-483419, chamade ou a voltas co prato, 50 euriños se decides. Luras. Diche. Iscalle lura, meu rei. Bueno, pues chamade ao voltas co prato, que queremos dar cartos porque nos queda nada, esta semana que van a máis para repartir. E hoxe, como novedade, Cañotas vai fritir os ovos. Ni de coña. Pois va... Ni de coña, Veña, no. va, fainos. Está medida que non vou fritir os ovos. Queremos que Cañotas faga os ovos, sí, verdad? Ves? Te debes a tu público, Cañotas. A ver, vou montalo no mérito, Xulio. No, ainda non está quente. No, é mellor que non me... Podes te mentalizar Xulio, un pouco. é mellor que non me... Vamos ser trending topic. No, Trending Xulio, topic. é mellor que non me deixes facer isto, por favor. Por favor. Veña, ó. Polo... Juan, un extintor. Polo teu ben. Isto está fervendo moito, eh? ainda non No, está entón quente. boto yo ahora que está frío. No, pero como me vas a botar frío? Home, porque non quero que me salte. No, que non salta, non te preocupes. Despois atendo cho. Ti botas un ovo, pero cando che Pero digo... como boto? Cando che diga eu. Pero como Pero boto? ben. Chico. Casco así, boto así. Espera, no, casca sempre fora. Non se casca aquí. Casco aquí. Claro, pero espera un pouco. Espera, aquí ainda non está. Pero é que me vou queimar, eh? Pero espera, hombre. Estou me poñendo nervioso, estou empezando Mira, a sabe sudar. Lucía, esto non se lo quiere Sí, perder sí, nadie. esto- Galicia, esto no atentos, lo eh. Estou empezando a sudar, eh? A ver se va a no. ser capaz. A ver se vas a ter gripe. Estás sudando. Estou pasando mal. Bueno, mira, ahora empeza a aquecer, pero bueno, moi pouco, eh. Vamos a subir un pouco máis. No fai Mira, máis falta. risco, no. máis temperatura. Ai, Dios mío. Que se non ten temperatura se É que che pega, vas quedar fago así, pa, e fatal. boto ta, así. E Como que aparto fas? rápido. Claro, non fai falta apartar rápido. É que tiene untas huellas dactilares, pero eu sí. Sí que teño. Mira, pas. A ver, pódelle dar, oh. Veña, dalle. Ainda non está quente, pero bueno, para que... Veña, despacio, nerviosismo. despacio, a ver se vas... Así, aí está. Cuidado. Cuidado. Buah, Muy non me está bien. ni, non me está ni. Vale, está me dando poder. Empeza. Vamos. Ya, ovo cocido, mal. Ai, Dios Mira, mío, que mal así pasé. é como fai Cañotas os ovos cocidos en aceite, como podedes ver. É que a culpa foi tú que dixetes que lle ibas dar caña no derecho. No, delle caña, pero bueno, isto leva o seu tempo. Bueno, mira, mentras acaba de quecer o aceite, despois facemos outro ovo, vale? No, eu non fago, vou con Lucía. Fago. Eu vou montar unha poquinha nata. Vale. Con sal. Ves, non salta, por que non me dices que faga iso? Porque non sabes, manchaste. Sí que Vamos salta. con Lucía, veño. Nata con lentellas, eh? Dices que iba a facer nata con sal. E despois, tis, Despois preguntamos. Lucía mira, Vázquez sigue coas súas lentellas maravillosas, cunha pota preciosa, por certo. Sí, a verdade. Unha pota preciosa. é bonitiña. Veña, contame, que veixo que vas facer picatostes, non? Vou facer, Pan fritido. Vou fritir un pouco de pan con un pouco de chourizo. E aquí vamos rematar estas lentellas, vamos a engadir, mira, unhas fabas De conserva. de conserva, ou xa cocidas que tiveramos na casa, uns dadiños de tomate, Non che vai entrar todo na pota, muller. parece que non, Imá. e un pouco de comiño. Oh, que rico está o comiño, eh? Que rico está o comiño. Sabe a callos. Sabacallos. Sabe a Mais callos. ben os callos Sabe saben o comiño. Hala, Aí está. que
Que guai. E isto sí que o deixas chup-chup, non? E agora chup-chup. Canto tempo, máis ou menos? Nada, ahora pouquiño, porque o chup-chup, esta lentella está feita. Mentre estabas ali, aquí pasou 1 hora e media, 2. Vale. Non te diches conta? No, Ah. porque cando se está ben, Espabiladas. o tempo pasa moi rápido. Espabilar as cañotas. Vale, entón, pan, chourizo. Chourizo. Sabes que por facer eso botaron unha bronca que flipas unha vez. Por qué? Por botarlle un pouco de aceite ao chourizo. Bueno, é un pouco certo, si non fai falta, porque o chourizo vai soltar, pero despois ímolo escurrir, Xa. Pero eu, o sea, era moi pouco aceite, sabes? Era moi pouquiño, si. E iso Feito, vale, mira aquí polo centro desta tixola que Claro. está así un pouco afundida, xa non ten. e iso vale incorporar ás lentellas. Si, despois, si. Que guai, Xa non emplatado. Vaya platazo. É un plato ben. Buah, mira que boa pinto o chourizo con pan. Estos son casi unhas migas. Oh, cunhas patacas fritas, eso. Xa que as patacas fritas. Temos lentella, teño fava, temos o Xa. dichoso apio que me Xa. está dando a min o día. Ves, mira, pero con ese pan, ese chourizo, o ovo de Xulia e unhas patacas, Ah, sí. tes un platazo. A verdad que si, non faría falta as lentellas. É que, ao final sobran as lentellas. Si. Mira, buah, xa ten toda a cor do chourizo. Tes sorte de que hoxe comín moi ben, Que comeches? Buah, comín, fun á casa e miña nai tiña feito, atención, caldo. No, e despois cocido, en plan, carne cocida de chourizo, sabes? Carai, De comeches todo. de domingo a golpe de xoves. Claro, eu pensei que era caldo na máis. E de repente dime, no, a costela, o chourizo. E eu, tras mamá, teño que ir facer o programa. E viña. Eso é o que che preocupa a ti. Veña, vamos ver o da nata de Xulio Mato porque me pareceu unha cousa moi curiosa e non entendí moi ben que iba a fazer. Como é a da nata? Vou te explicar, mira. De momento vou agachar O aceite isto. do ovo. Bueno, quedaron preciosos os ovos, Mira, Bicho dos ovos. este é o meu ovo, este é o teu ovo. Mira o meu ovo, está precioso. Sí, precioso. Mira. Ovo cañotil, aí o Sí, tenes. xa lle fixo a C. A C de cañota, sí. Bueno, mira. Pa que tonto, queres che. a nata? A mí unha das cremas que máis me gusta é a crema de lentellas cun poquinho de nata, vale? Vamos a atender a chamada primeiro, Sí. vale? Despois te explico. Vale. Pablo de Tui, que tal? Boa tarde. Hola, ¿qué tal? Que tal? Como estás? Muy bien. Ti algunha vez vires a alguén botar nata nas lentellas? A verdad que no. Bueno, pois hoxe vai ser a primeira vez que eu o vexa tamén, porque nunca o vin. Bueno, pois valo ver, vai ser... Voulo facer despacio para que o vexas ben. A ver, Pablo, por 50 briños, quero que me digas con que acompaña Xulio Mato as súas lentellas. Con Lura. Moi ben, un aplauso para Pablo de Tui. 50 briños. Gracias. Pablo, se tens que escoller algunha das lentellas, as de Lucía, as de Xulio, con cal quedas? Cas de Xulio, supoño. Cas de Xulio, supoño. Pois supor ben. Haberá que probarlas, doctora. Habería que Mira, probalas. Xa sabes que podes vir cando queres que este a tua casa. Un bico grande. Gracias. Hasta luego, chao, chao. Parabéns. 50 euriños van para Tui, para Pablo. Bueno, mira, E agora, pois o que che dixen. o curioso caso da nata de Xulio. Claro, digo que a mí unha das cremas que máis me gusta de lentellas e botolle sempre un poquinho de nata. Porque casa super ben, entón dixe, joder, se que nos vamos triturar, pois vamos a facer así unha natiña semi-montada, non montada de todo, ves, que está como... Casa super ben e é a primeira vez que o vemos todos. Pero casa super ben. Pero digo, que casa super ben. Vale. Que isto non é a primeira que o fago. Non, xa. Vale. Pero, non sei que me dá máis medo. Entón, mira, xa temos medio montada. Entón, o que vamos facer é, vamos poñer as lentellas. Repito, vamos poñer as lentellas. Vamos poñer as lentellas. Outra vez. Vamos poñer as lentellas. O ovo e vamos a acompañar dunhas montañiñas desta crema, para que vaya todo casado, vale? Está Non super empratado, rico. eso. Non empratado, super rico. Home, non lle vou botar aquí non lle vou botar. Pero como se che ocorriu eso? Pois porque me traballa moito a cabeza, cañotas, eu son así. Ostras, Son así de locuaz. vai de la cara. Veña, vamos con Sal de Ferral, vamos co público da volta escobrato. Por aquí. Oh. A ver. Porque eu tamén che teño que preguntar a ti, Sol, se ti o da nata algunha vez... Cos lentellas non. Non, verdad? Non. Pois non son eu. No. É un pouco Raro. raro. O sea, Sí. en Ferrol non se leva. Pero, bueno, a nata combina con moitas cousas, Eu fago moitas recetas con nata, Si, de cociña. Tamén é certo que hai moitas outras cousas cas que non combinan. Tamén, sí. E se tiveres que escoller, se che din
No, lentellas con nata, ti que dirías? Non casa. No. Claro. En principio no. En principio no, en principio no. Pero Xulio di que sí. Estamos vendo aí as dúas receitas, vense ben Sí. as diferenzas, porque a de Xulio ten esas luriñas, Sí. vemos a de Lucía que leva moita cenoria, que lle va incorporar tamén o pan e o chourizo que lle poñerá ao final. Sigues pensando que che van tirar máis de Xulio coa nata ou o apio de Lucía? As de Xulio. Se vale. Bueno, podemos facer unha votación coa xente que está aquí. Voulle pedir á xente do público que levanta a mau a xente que pense que as de Xulio Mato van estar máis boas. Levantad a maus que pensedes que as de Xulio Mato van estar máis boas, que van ser... Tino, levántese, que tens que probar, muller. Tino, levántese. E quen pensa que as de Lucía Vázquez van ser as máis ricas? Bueno, bueno. Bueno, o que vai ser é unha bomba, exactamente. Vai ser unha bomba de carga calórica. Creo que está un pouco por diante Xulio, pero non sei ben ainda. A ver qué pasa. A ver que pasa. Vamos ver a Xulio? Vamos. Veña, vamos para lá. Un aplauso para Sol, de Ferrol. Ponte por ali, por la súa esquerda, por favor. Bueno, pues vamos a aquí ver, os mira, veis. xa temos aquí uns platazos de lentellas. E mira, Que ovo lle vas poñer, o meu ou o teu? vamos a poñer... Mira, voy a poñer a un o teu e outro o meu. No, pero o que vai probar ela que lle vas poñer. Veña, poñemos o teu. Así me gusta. Veña. Así me gusta. Ostra, o ovo Vamos a ver de que faz algo. Mira que maravilla, Non sei se sacarlle unha foto por subirlo ao Instagram, Buah, home, pinta é claro. boa, Sí. Sí. Imagínate ahora esto, rómpelo, mesturas todo. Buah, isto é unha maravilla. Ostras. E agora, mira, vamos a coller a nata. Con nata, estou Vamos a alucinando. poñer Buah. aquí uns toquiños de nata que lle vai súper ben. Estamos vendo a Xulio Estrela Michelin. De eso nada, isto é para facer na casa super doado de facer. Vale, pues- Además, a nata monta Se non enseguida. queres estrela, sol Repsol. No, a mí non me fai falta. Sol como eu. A mí non me fai Sol como a falta ti, nada. exactamente. O meu sol é ti, cañotas. Lo sé. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, crack, artista, amigo, compañero, cociñeiro. Ahora vamos a picar un poquinho verde para... E vamos ver a Lucía, porque vai rematar con un pouco de verde, non, Xulio? Sí, un poquinho de verde para dar así un Pois veña, nós cor e frescor. vamos indo con Lucía a ver como hai ese prato de carga calórica de Lucía. Aí vai. Guau. Mira pa aí o pan malo chourizo. A pinta é boa, A pinta buísimo. Mira, quedou crocantiño, Sí, sí, crocantiño, Por que fixeches 3 platos, Lucía? Non sei por se ti querías un despois do cocido. Pois mira, pois para a noite ao millor. En realidad era para ver en que plato quedaba máis bonito. Pois creo que tamén lle temos que dar un aplauso á maravillosa, creativa, fantástica Lucía Vázquez. Aí está. Vamos probar, Sol. Vamos. Por aí, por favor. Aí á dereita na cabeceira. Ponte no cabeceira, aquí. E vamos a preguntar á xente da casa de que é o guiso que fai de lentellas Lucía Vázquez. Lucía, De lentellas e fabas. de lentellas e fabas, de que é o guiso de Lucía? De lentellas e fabas. 664-4834-9, chamade a voltas co prato, 50 euriños en xogo, Sol, de Ferrol, cando queiras, podes ir probando as dúas receitas, podes empezar pola que queiras e comer o que queiras. Así que... Bueno, vou a empezar pola que penso que estoy aí... Que non sabes ti si... Va, pero ese pan Sí. frito co chourizo. Pero é polo apio, Bueno, pois vai dando, máis, veña. Pois vai dando, a ver se lle gusta ou non. Recordamos a pregunta de concurso de que é o guiso de Lucía. De lentellas e fabas. 664-4834, mira, están chamando un 9. Imos a Tordoia, Está moi gran quente, sitio. verdad? Daniel, Hola. de Tordoia, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Moi ben, e vos? Nós aquí moi ben, non sei ti se algún vez escoitaras iso da nata coas lentellas. Pois non, pero vi que probalo. Ves? Probas, Pero mira, el problema é positivo, hai Home, que claro, probar. hai que ser positivo, non como a ti. Eu son positivo. Home. Que es un cenizo. Pois veña, Daniel de Tordoia, por 50 euros de que é o guiso de Lucía. De fabas, de lentellas e fabas. Moi ben, un aplauso para el que leva os 50 euriños. Moi ben, moitas gracias. Vale dando Sol aí. Un mico grande, Daniel. Gracias igual. Hasta logo, chao, chao. Chao, chao. E agora, Sol de Ferrol está probando o de Xulio Mato rompendo todo o ovo de cañotas. Mira que e ben che probando quedou o ovo, callemiña toda suelta. Moi Quedou ben, moi moi ben, ben. sí, a verdad. Aí vai, Moi ben. coa crema e todo. Probando Sol de O Ferrol. problema é que a lura está o dente demais, Bueno, non pasa nada. Vamos alá, nervios, tensión no plató, porque Sol ten cara de que vai ser implacable. Sol de Ferrol, despois de probar as dúas receitas, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe?
Está difícil, Porque, mira, as de Lucía me recordan moito as que fago eu. Ah, Pero as de Xulio teñen tamén un toque moi diferente. Entón? Entón, eu diría que por innovar, as de Xulio. Don Xulio Mato, ahí está, victoria de Xulio Mato. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vemos mañán con máis receitas, como sempre, na Volta Escobrada de Televisión de Galicia. Chao, Carolillo. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una